empezamos. Sí. Moi bo día a todos e a todas. Antes de dar inicio a esta comisión, pregolle a señora secretaria que comprobe o quórum de asistencia. Julio Ernesto Abal de Alonso, Raquel Arias Rodríguez, Juan Manuel Casares Gándara, Daniel Castro García, María Cristina Fernández Davila, Secundino Fernández Fernández, José Luis Ferro Iglesias, deputado do Grupo Mixto non está, Silvia Rongueira Castro, José Manuel Mato Díaz, José Alberto Pazos Couñago, Carmen María Pomar Tojo, Roberto Rodríguez Martínez e Iria Taibo Corsanego, que tampouco está. A presidenta Cecilia Vázquez Suárez está, secretaria tamén, e está ausente o vicepresidente, pero hai quórum. Moitas grazas, presidenta, ou, perdón, secretaria. Pois iniciamos esta comisión non permanente especial de estudo sobre a posible modificación da letra do himno de Galicia. A orde do día é a seguinte. O punto número 1, a aprobación das normas de funcionamento da comisión, para o que haberá un único turno de 5 minutos por cada un dos grupos parlamentarios, iniciando polo Partido Socialista. Ten a palabra Bo día, presidenta, bos días a todos. Bueno, simplemente, por la nosa parte, agradecer que se conformara esta comisión, que sea demandada e sea pedida en varias ocasións. Parecenos ben toda a cuestión que teñamos que desenvolver a partir de agora. Simplemente, bueno, pues que nos poñamos a traballar, que nos chegue a información, que teñamos os informes pertinentes e que podamos analizarlo con tempo e que as decisións que se adopten aquí señan as máis consensuadas posibles e que podamos chegar todos a un acordo para o ben de todos e, sobre todo, porque, como decía un ilustre galeguista, non somos capaces de entender como un inglés ou un francés pode estar cantando o seu himno de forma errada. Entón, bueno, a partir de agora que o traballo sea frutífero e que podamos chegar a ese consenso que todos esperamos, nada máis. Moitas grazas, señora Longueira. E agora é o turno da señora Queixas polo BNG. Grazas, presidenta. Ben, en relación a este primeiro punto de aprobación das normas de funcionamento da comisión, só queremos facer dous apuntamentos, máis ben dar traslado a esta comisión do que desde o BNG trasladamos na propia mesa. En primeiro lugar, que agradecer, por suposto, que se tivese recollido e incorporado a emenda do BNG de adición ao artigo 3A, polo que se regula que a información que se achega a esta comisión de estudo deberá estar a disposición dos membros da mesma coa maior brevidade, porque entendemos que é algo fundamental e que pode incluso mesmo determinar a propia evolución desta comisión. E, en segundo lugar, queremos, neste caso, lamentar que non se aceptase a emenda de sustitución do artigo 7, onde, dentro do BNG, o que propoñíamos é que a aprobación do plan de traballo con un calendario de actividades explicitado non tivese unha duración superior a un mes. A maioría do Partido Popular na mesa impuxo esta redacción que para nós é dunha ambigüidade temporal injustificada, en que a intención de rematar os traballos sexa o antes posible. Para nós, insistimos, parecíanos importante fixalo, predeterminalo, mas non foi aceptado polo Partido Popular. E esta indefinición que queda aquí recollida, para nós, desde logo, o noso ver, só ven engadir incerteza a unha comisión que inexplicablemente aínda está comezando a andar despois de se ter constituído o 3 de xullo de 2024. 9 meses simplemente para termos chegado hoxe aquí para aprobar aínda as normas de funcionamento. Parecenos un tempo absolutamente injustificado, aparte de despropositado. Por lo tanto, dentro do BNG o que solicitamos é
un mínimo de credibilidade sobre o compromiso do Partido Popular cos traballos desta comisión, de respeto tamén pola propia comisión promotora que trouxo até aquí esta iniciativa legislativa popular de restitución da letra fidedigna do himno, que volvemos reiterar, viña arroupada por máis de 16.000 sinaturas, e tamén solicitamos rigor co traballo que nos compre como deputadas porque temos a responsabilidade de dar cabo a estes traballos, insisto, con celeridade. Esta comisión, polo tanto, debería rematar como máximo un ano despois de se ter constituída, insisto, foi o 3 de xullo de 2024, e por iso nós, na mesa, dicíamos que se o problema era fixar un mes, pois non había problema, podíase valorar e negociar outra opción alternativa, mesmo demos esta de o período de sesións, é dicir, xullo. Por lo tanto, un ano despois de constituída a comisión, dar tamén cabo destes traballos. En definitiva, e para rematar, para o BNG é imprescindível acordar agora un plan de traballo áxil que facilite este peche de conclusións desta comisión e é tamén moi importante contar coa comisión promotora que impulsou esta PNL e cuxo portavoz, o catedrático da Universidade da Coruña, Manuel Ferreiro, que ademais é recoñecido como máximo especialista na obra de Eduardo Pondal e tamén, polo tanto, no poema Os Pinos que dá lugar ao himno galego, deixou xa ben justificado no debate que tivemos neste pleno o 26 de setembro de 2023. Por favor, atención ás datas. A evidencia científica, dixémoslo naquel momento, e volvémoslo a decir, xa deixou máis que justificado as razóns da restitución da letra do himno galego e, polo tanto, creo que, insisto, esta comisión debe poñer prazo e debe rematar canto antes con estes traballos. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Queixas. E agora, para finalizar, é o turno do Partido Popular. Señor Ferro, ten a palabra. Moitas grazas, presidenta. Bo día, señorías. Pois certamente hoxe damos un paso máis nesta comisión non permanente especial sobre a posible modificación da letra do himno de Galicia. Para nós unha comisión de vital importancia e trascendencia, pois falaremos nela sobre un dos nosos símbolos. O himno galego, que todos os galegos adoptamos de forma consensuada e pacífica, agora nós temos a responsabilidade e a obriga de conseguir que sexa sendo o que foi ata o de agora, un símbolo de unión e nunca unha excusa de enfrontamento. Penso que, como representantes do pobo galego, desta Cámara, non seríamos dignos desta representación se acabamos utilizando o noso himno como un elemento máis de división entre nós. Entre todos faremos un estudo pormenorizado sobre esta cuestión, avalado por comparecencias, informes e estudos que nos levarán a tomar a decisión máis correcta, unha decisión que de seguro será unánime. Para conseguir todo isto, propoñémonos unhas normas, unhas regras de traballo. Xa en relación a esas normas e as nosas emendas, como saben, presentamos dúas, para manter a coherencia con respecto ás que presentamos na pasada legislatura, cando estábamos neste mismo trámite da Comisión do Himno, presentamos as mesmas, pero tamén é certo que unha vez escoitado os criterios xurídicos da Cámara vamos a retirar a número 1, pois nós temos por costume acatar sempre a opinión dos servizos xurídicos e vamos a manter a número 2. En relación ás enmendas do Bloque Nacionalista Galego, como xa decía a súa voceira, vamos a aceptar a súa emenda número 1 con respecto ao artigo 3A, relacionada con que a información debe estar a disposición dos membros da Comisión coa maior brevidade posible. O noso grupo, como saben, señorías, sempre é un grupo que defende a transparencia e a información e non temos ningún problema en acatar esta emenda. A emenda número 2 do Bloque Nacionalista Galego sí que difiere da nosa. Entendemos que non debemos impoñernos prazos moi axustados porque non todo depende a veces desta comisión. Hai outros temas que nos trascenden a nós. Entonces, creemos que ese prazo non debe estar ceñido a un mes. O tema que vamos a tratar,
creemos, ademais, que se debe mirar con calma, con pausa e nunca con premura. Polo tanto, a nosa emenda número 2 é a que vamos a manter e di así: a Comisión aprobará un plan de traballo coa intención de rematar os traballos o antes posibles. E asegúrolles que estamos, no noso grupo, estamos comprometidos e temos a vontade de finalizar esta comisión o antes posible. A señora Queixas, que a ninguén lle cree a menor dúbida sobre isto. E, por suposto, que o faremos sempre porque respetamos todos os criterios de opinión, pero queremos tempo para escoitar a todos e escoitar todas esas opinións, sempre marcándonos 3 premisas importantes. Unha máxima disposición para estudar calquera nova evidencia científica que aporte luz á cuestión que hoxe empezamos a tratar. Tamén creemos que é necesario que este estudo se realice dende unha análise pausada e reflexiva e que, por último, debe existir un amplo consenso para introducir calquer cambio no que é un patrimonio de todos e de todas os galegos e galegas. Máis nada e moitas gracias. Moitas grazas, señor Ferro. Pois, rematado o posicionamento dos diferentes grupos, sometemos a votación as emendas presentadas tanto polo Bloque Nacionalista Galego como polo Partido Popular. E iniciamos polas do Bloque Nacionalista Galego. A primeira delas, votos a favor. Resulta daquela aprobado por unanimidade. E a emenda número 2 do Bloque Nacionalista Galego, votos a favor. Votos en contra. Aquela queda rexeitada cos votos en contra do Partido Popular e os votos a favor do Bloque Nacionalista Galego. E agora pasamos ás emendas presentadas polo Partido Popular. Perdón, que? Bueno, que se retira. Entonces pasamos á emenda número 2 directamente. Votos a favor. Votos en contra. Queda aprobada cos votos a favor, con 9 votos a favor do Partido Popular e 4 en contra do Bloque Nacionalista Galego e 1 do Partido Socialista. Damos paso ao... E agora temos que votar. Procedemos á votación das normas de funcionamento unha vez que se aprobaron as emendas. Votos a favor. Quedan aprobadas as normas de funcionamento desta comisión por unanimidade de todos os grupos parlamentarios. E agora sí que damos paso ao punto número 2, de delegación á mesa da comisión das facultades previstas nos artigos 44.1 e 143.1 do Regulamento do Parlamento de Galicia, conforme ao establecido na resolución da Mesa do Parlamento do 11 de abril de 1986, que se aproba por asentemento. E agora imos a suspender un minuto a sesión para chegar a un acordo con respecto ao prazo para que os grupos poidan formar xestións para elaborar a proposta do plan de traballo.
Vale. Hasta 18:30. 18:30, ok. Pois unha vez chegado a un consenso entre todos os grupos, acórdase establecer pois o prazo para suxestións para elaborar unha proposta do plan de traballo de 20 días, rematando o mesmo pois o vindeiro xoves 24 de abril no horario do rexistro, é dicir, ata as 18:30 horas. Sen máis asuntos que tratar, pois damos por finalizada esta primeira comisión. Moitas gracias a todos e moi bo día.